Señoras e señores, aquí estamos os cejos que vimos de lujo e vimos todos xuntos porque solos non damos visto. Entón a cousa está en que se cheguen aquí porque é que non temos aparatos de profusión destes que son tan maravillosos e valen para escoitar ao outro lado do viño. Pero tedes que vir un pouco para aquí senón acabamos esgorxados de todo. Entón imos facer o repertorio que facían os cejos antes cando nós éramos un pouco novos e co permiso da Guardia Civil que vexo que só hai un número que xa podía haber dous ou hai a crise tamén lles ven a eles, carallo, va de ale. Entonces vamos a botar o Maneo de Fontenla, que é unha peza maravillosa e despois xa vos iremos contando máis cousas. Moitas gracias hasta ahora mismo. Que ben baila, o da chaquetiña longa, ainda bailaba mellor. Chámanse Tundal e non son cegos, pero interpretan así de ben os cantos de cego. Con eles viñémonos á feira de Doncos, nos Ancares en Lugo, porque en lugares como este era onde tocaban os cegos ambulantes, músicos anónimos que durante séculos foron considerados inxustamente como vagabundos dun arte inferior. Entre o bolicio da xente, afastámonos para centrarnos no posto do cego. De feira en feira, ían co criado, co bastón e co violín. O cego non precisaba máis para montar o posto da fantasía, o duns artistas cunha sensibilidade especial para atraparnos nun mundo de historias que vos deixarán maravillados se sodes capaces de velas como facían os antigos cegos ambulantes, cos ollos da alma. Eran persoas moi afables, moi cariñosas, brindábanse moito a xente. Cando na parroquia ou no lugar pois non había un acordeonista, non había un ganteiro ou non había outro tipo de músico, o cego cubría. Cando chegaba un cego a un sitio era unha festa. É dicir, co cego iba a canción, iba a alegría. Unhas cualidades humanas extraordinarias, musicales tamén, con capacidade de creación tremenda. Bon falador, tiña repertorio falado, de contos e de chistes, tocaba moi ben o violín e cando se acompañaba, a voz e o violín eran unha sola cousa, é dicir, que o tiña todo. Dolores, miña, Dolores, Dolores, miña rapaza, os suspiros de Dolores, na miña vida me pasan, na miña vida me pasan, ai elelo, ai la la. Un punto importante para os cegos eran as feiras, porque esa concentración de xente dáballes a oportunidade de facerense ver e cantar e de paso recaudar algún diñeiro. A xente da montaña ten ese vínculo, esa unión, algo especial que non pasa noutros sitios e entón nós sempre é un sitio que nos encanta vir. A mellor forma de ver un dos antigos cegos ambulantes era nunha festa ou nunha feira. Estamos na Feira dos Oficios en Doncos, unha pequena aldea da Serra dos Ancares, en Lugo. No campo da festa celebras unha feira tradicional. Aquí os mercados non xeran desconfianza, porque teñen nomes e apelidos, e os produtos están feitos polas mesmas mans que os venden. E por aquí nunha esquina, ou no mesmo medio, atoparíamos no último terzo do século XX os últimos cegos ambulantes. Coas coplas e a música eran capaces de xerar risas, medo ou simplemente curiosidade. O público escoitaba atento e o cego marcaba o ritmo que lle impoñía o seu espírito inquedo e literario. Eran os artistas da época, eran os artistas populares, eran aqueles que por un pequeno escote que podían facer os que participaban nunha fía, nunha cegada, nunha pequena festa, actuaban. As feiras teñen marcados unhos días ao longo do mes e eles marcamos o seu recorrido. Por tanto, digamos que era un contrato barato para ter unha festiña. Eran persoas que conocían moi ben estes ambientes, seña grande ou seña pequeno. O cego tiña que ter boa labia, tiña que teatralizar, e entón a xente achegábase. Oche regalar unha casa que nestes tempos que corren, pero unha casiña xa vale de algo, vale? Ti tomas aí. Eu voume poñer aquí, a ver,
A ver, ti vas facer un traballo super especializado que é o manter a capa pola puntiña. Vale? Ten moito cuidado que é moi difícil. Pasa pa lá, estira pa lá. Tú ahora tens que pasar por aquí atrás e enseñalles a casa a esa xente. Sí, pero ponte aquí, non che dou toda a finca, ou que pensas? Pasa pa aquí, pa unha esquina, hombre. Agarra así cunha mao. Aí. Agáchate, que non te quero ver. Aí. Ai, pero terma ben da casa, home, non ves que se fu... E ti estira, muller! Pasa pa aquí, ó. A ti vou te despedir, Que falla o terreno. A ver, quen sabe conducir un tractor? Ti. Vamos a ver, colle aí un home que ten unha vaca ou un boi. Víchelo. Pasa pa aquí. O cego realmente os recursos que tiña cales eran a súa voz para cantar ou para dramatizar e despois aqueles elementos externos que podía levar, que podían ser os títeres ou os cartelós. Ponte aquí na casa, dentro. Ora sal dar unha volta por aí co boi. Aí, ora volve. É que outro día, oíche, si, parece fácil, pero outro día dixenlle un vai co boi. E foi, e dixen, volve, e volveu marcha atrás. Os títeres tiñan que ser unha cousa moi sinxela de facer e a historia tiña que ser unha historia moi fácil de contar. Sí, muller! Ven aquí que é maravilloso isto, muller. Mira, colles o que hai, o que queda ali. O que queda ali, e garda-o ben e ponte detrás, que non cho vexa ninguén, Biches un... Garda-o, coño! Garda-o! Sí, gárdalo ben. Agora, eu o que vou facer é cantar e vos, en función do que eu cante, movedes o terbello que faga falta mover. A casa non se move. Indo eu onte pra feira como sempre acostumbraba. Ai, nena, nanai, nanino. Ai, nena, nanai, nana. Pero quen te mandou volver, ó? Vamos a ver, tú tens que volver cando eu cante, volvín a casa, volves, e se non vaste por aí. Si lle berras moito, ainda se pon máis nervioso, ainda o fai peor, entón, claro, o público a ver esas cousas, pois, dalle gracia. Está, vai a modo, tú vai a modo. Tú vai a casa afonda, me cago na luna, pero que non hai espírito en la juventud. Indo eu onte pra feira como sempre acostumbraba. Ai, nina, nanai, nanina, ai. Bueno, vamos a ver, tú xa está, fora, despedido, fora, veña, outro máis. Vente ti, muller, vente ti que tes unha cara de conducir bois maravillosa, vente. Sí. Vamos a ver, pero podes sacar o carné, non tes problema de visión, pois xa está. Veña, pa atrás aí. Pero métete dentro da casa, muller. Correcto. Eso é. Correcto, estamos. Correcto. Indo eu onte pra feira como sempre acostumbraba. Ai, nina, nanai, nanino. Ai, nina, nanai, nana. Moi ben, Carallo, non volve, Vamos! Iba a vender un pois e esqueceuse maguillada. Ai, nena, nanai, nanino. Ai, nena, nanai, nana. E ahora o tan esperado por toda a xente. Volvín a casa por ela, topei a porta pechada. Ai, nena, nanai, nanino. Ai, nena, nanai, nana. Outro día fui a un pueblo e topei a porta pechada e meteuse co boi pa casa, me cago. Entón o que vai co boi dille a muller que está na casa. Abre-ma porta María, abre-ma porta malvada. Ai, nena, nanai, nanino. Ai, nena, nanai, nana. Entón a muller que era moi diplomática, moi políticamente correcta, respóndelle desde dentro da casa. Como chei de abrir a porta si estou facendo a colada. Ai, nena, nanai, nanino. Ai, nena, nanai, nana.
E, home, aquelo foi a sentencia de morte para el, porque el era listo, tiña coeficiente intelectual maravilloso e deuse conta do que pasaba. A colada que ti fas, estar co cura na cama. Ai, pero sacou cura e satontouse. Saca para arriba o cura. Claro, non entendeu, dice. A colada que ti estás a estar co cura na cama non o entendeu. E cago en San Juan do Campo. Baixa pa aí, vamos facerse a última oportunidade. A colada que ti fas estar co... No, ainda non o sabemos. Ti ainda non o sabemos. Ora, cando o seipamos, arrancas con el que levita hasta o ceo. Se vai... A colada que ti fas estar co cura na cama. Ai, nena, na, neno, neno. Ai, neno, na, neno, na. Xa está, bueno. Sí. Vale, moitas gracias. Moitas gracias. Que Dios vos conserva a vista. Suscitaban esa lástima, ese paternalismo, porque eran persoas desvalidas, entón pues, afloraba moitas veces eses sentimientos de paternalismo e a xente pues, os estimaba. Hoxe en día hai infinidade de postos de traballo que pola informática ou polo que seña son moi levadeiros para persoas que non vexan. Pero daquela era esa maneira e esa maneira a que se enganchaban non todos os cegos, pero si algúns. Nesta praza do campo en Lugo houbo mercado durante séculos. Por aquí oíanse os ecos dos vendedores mesturados cos dos romances dos cegos músicos. Hoxe na praza do campo hai terrazas nas que Antón Castro charla cuns amigos cos que ten en común a curiosidade pola figura daqueles cegos ambulantes dos que se decía que para sobrevivir como artistas tiñan que saber un punto máis co mesmo diaño. Mentras se mantuveron activos ou se mantiñan activos gozaban de certa ventaxa con respecto aos cegos que non tiñan a capacidade de ganarse a vida tocando e cantando. Na casa de meus avós, é dicir, na infancia de miña nai, había un cego que facía noite sempre ali nesta casa cando iba para as feiras da estrada. As súas posibilidades de ter unha vida con certa dignidade tiñan que ver con outras habilidades. Chegaba o cego e era unha festa, xuntábanse todos os do lugar. Unha podía ser a música, pero tamén desenvolver un sentido, un sexto sentido, chamémoslle, que lles permitía sacar partido á vida, por desgracia, prescindindo desa capacidade de ver. E moitos deles desarrollaban instintos pues, casi de curandeiros, casi de gurús, e a xente pues, sí, estimaba moito eses consellos, esas curas, esas intervencións nos asuntos. A pesar de que na corte do rei Afonso X Sabio había cegos xograres que cantaban, durante séculos foron considerados vagabundos dun arte inferior. Os cegos ambulantes tamén viviron os avatares das modas musicais dos tempos, pero a súa capacidade de adaptación fixo que fosen capaces de dominar moitos instrumentos ao longo da historia. A imaxe clásica do cego, clásica histórica do cego é coa zanfona. Despois, posteriormente, cando as zanfonas deixaron de fabricarse, comenzaron a utilizar outro tipo de instrumentos. Moitos deles interpretaban violín. E despois, tamén, outro instrumento moi utilizado polos cegos foi o acordeón. Tamén a gaita, ese tipo de instrumentos, pero principalmente o violín. Digamos que a imaxe do cego entre finais do 19 e principios do 20 é o violín. Opa, arriba. O cego levaba
os romances que cantaba, iba a unha imprenta, imprimíanlle as copias que fora e el vendía esas historias. O importante desas historias tamén era que a xente cando as levaba a casa, ao medio rural, a sitios como este, ao mellor, o periódico non chegaba e chegaban estes textos de que cantaban os cegos e as cegas e houbo moitísima xente en Galiza que o texto que tuvo para aprender a ler era un romance destes. E agora, no medio da feira, volvemos ao posto invisible da fantasía para entrar nun submundo de relatos arrepiantes, asasinatos, vinganzas, infidelidades e todo o que teña que ver con o seu lado máis escuro. Viaxamos a un tempo en que non había televisión ou internet. Estas coplas que os cegos vendían supuñan para moita xente que non tiña acceso a outras fontes escritas unha forma de achegamento á literatura. O costume de vendelas nas feiras ven xa do século XVI e chámanselles pregos de cordel, porque en algún tempo vendíanse colgadas de cordas para que a xente as vira. Os relatos non sempre eran inventados polos cegos, pero dábanlles unha forza ao cantalos que, sumada á intensidade dramática dos textos, facía que o público quedase estupefacto ao escoitalos. Miren, señores, a historia e o crime máis espantoso que pode haber nel mundo, que es entre vecinos acusarse para que uno acabe muerto e los otros no acaben en la cárcel. Collían os aspectos que a xente lle gustaron, sempre. Os amores imposibles, ben? E despois o crimen en todas as súas facetas. Porque a sociedade mesmo hoxe en día tamén demanda ese tipo de contido. Contido tráxico, contido lastimoso, contido de penuria, sí. En un pueblín dos Ancares, ontamiento de Candín, el 18 de agosto rodearon Villasomil. Mataron a un compañeiro que Ismael se chamaba, y estando en el corredor 4 tiros le disparan. Cantas máis costelas rotas e cantas máis vísceras houbera no romance, mellor que mellor, porque a xente era así. Mira, serán criminales, criminales e asasinos. Prenderán o do cabalo con los reñones partidos. E ao pasalo por pereda del caballo se cayó. Dos dentes da súa boca solo uno le quedó. E ao pasalo por Taín toda a xente choraba, non sendo os de Simón que o velo morto cantaban. E aquí se acaba a tinta, aquí se acaba o papel, e aquí remata a historia do compañeiro Ismael. E aínda hoxe, hai moitísimas revistas do corazón que se dedican aos amores imposibles e a maior parte dos medios de comunicación na primeira franxa do que falan é de crímenes, de mortes, de todo eso. É dicir, seguimos mantendo a mesma dependencia deste tipo de noticias que hai moitísimos anos. Este romance trata dun home que ve a unha muller e el pensa que por ser rico pode levar a muller a donde queira. E a muller con toda a elegancia do mundo dicelle: quieto, chaval, que aquí estou eu para decidir a donde vou e a donde non vou. Estando na miña porta a la raiada do sole, vir un cabaleiro, ai meu amor, nun cabaliño andador. Preguntou será casada, eu dixenlle si señore, preguntarame con quen, ai meu amor, e eu dixenlle cun pastore, vente comigo casada, e deixa o pobre pastore, comeremos, beberemos, ai meu amor, faremos
Dios vida de amores. Vaite con Dios, cabaleiro, que eu non quero teu amore, nin os teus castelos fortes, ai meu amor, con ventanas arredores, que se ties un cabaleiro, meu marido é un señor, e ten un fato de ovellas, ai meu amor, que lubra os rayos do sol, rayos partan as ovellas, e volvan polo pastore, e as pernas lle queden tortas, ai meu amor, de andar polos barrancoes, e os obreiros encenados, das correas no zurrome, e os dentes apodrecidos, ai meu amor, de andar polos barrancoes. Bueno, moitas gracias, non facía falta tampouco. Xa sei que o fago ben. Vamos a ver, os galegos somos tan bons contadores de historias como o mellor contador de historias que haxa no mundo. Eu creo que no século 40, se é que hai alguén que se dedica a facer isto, que isto seguirá entrando polos ollos dos nenos e dos maiores como unha cousa maravillosa. Esta cousa maravillosa é Tundal. Aquí na casa de Manolo é onde ensaia o grupo, que, por certo, todos os músicos agora mesmo están metidos no Tundal. Nalgúnas zonas chámaselle alpendre, pendello, alboio. Aquí en Rábade, a construcción rústica con teito pero aberta por algún lado onde se garda leña ou ferramenta é o Tundal. De aí o nome do grupo. Son bons músicos, pero non viven da música. Fano por amor ao arte e para que os cantos de cego queden gravados no Tundal da nosa memoria en todos os rexistros que os cegos ambulantes manexaban, dende a zanfona ata o violín, pasando mesmo polo acordeón de Manolo. A todos nos gusta levar como referente o romance de cego. É algo que significa algo especialmente para nós. Ademais, Antón, vamos, teño que dicilo, é un fenómeno a hora de cantar o romance de cego. Creo que estamos aquí para pasalo ben, sea para tocar, tomar un vaso de viño e comer unha tapa do que pida o corpo en según a época do ano. E o corazón de pesares, ai la la la, ai la la la. Os ensaios son unha festa, sí. Eu estou no comprobando ahora porque empecé hai moi pouco, son o último que empecé. Pero está moi ben eso de xuntar así, pois, o ensaio, despois a ceniña, e a charla, arreglamos así un pouco o mundo. A verdad que é moi agradable. Quai audades des meus ollos, ai la la, lavará la tua roupa, ai la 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 la, ai la la la. Estamos tomando un xamón que foi o pago que recibimos por cantar Doncos o ano pasado. Temos máis, é un chamón inteiro. É ideal porque isto de cobrar en especias está de puta. Custa moito despedirse, ai la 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 la. Eu son profesor e eu a min tuven que pensar de que maneira podo nutrir eu de repertorio os alumnos e as alumnas que teño eu no cole. Entón, esta figura do cego para min era fundamental. Colle a escritura e colle a plástica, porque colle os títeres e colle a pintura tamén. A pintura Entón dices tú, eso que o que a escola está pedindo é isto. Este foi un crimen que houve alá polos primeiros anos do século XX, alá cerca de Lugo, alá en Piujos, un home que matou ali unha carretada deles. E por non sacar o nome del, dixeron que fora o demo. Manda carajo. Era rico o home.
En el pueblo de Piujos, provincia del Camagüey, había un pobre labriejo, traballador como un buey. Tiña este pobre home 4 fillos máis ou menos, entre os cales contaban 2 nenas e 2. Sí, pero vamos a ver, ou cantades ou non, Tiña este pobre home 4 fillos máis ou menos, entre os cales contaban 2 nenas e 2. E que voz, ben posta, A xente estaba ávida de imaxes, non? Porque sempre a imaxe era unha cousa que ten forza, non? De aí os cartelós e de aí os títeres. É dicir, é unha imaxe. Entón tú tes a donde mirar. A forza de sacrificios conseguieron axontar unos cientos de reales para ir a branear. Pero unha noite choviosa, unha noite del invierno, apareceu en Piujos el demonio del E trajía aquel malvado un revólver en el bolsillo, en la nariz unos lentes y en los dientes un Y además también trajía aquel demo condenado, en el hombro una cospeta y a la cintura un arado. Y aproveitando las sombras que en aquella noite había, se colou por la ventana do labrego Jeremías. Lo primero que atopou foi un gato grande y negro, y dun tajo que le dio atrás, le hizo un 7 en el pelle. Jo, non, tamén dedicarse a eso, ¿no? El gato al verse ferido empezou a miañar. Sí, vai, no, para. O sea, eu teño un gato aquí. Teño aquí un coitelo. Fajolle así o gato dice, miau. E aínda en momentos como hoxe, que estamos afeitos a que temos imágenes nada máis meter a man no peto, non? No móvil ou o que seña, hai unha cousa que chama a atención e é algo que colle vida e que está contando unha historia. Eso é atemporal. El gato al verse ferido empezou a miañar. Evidentemente con signos de histeria, no sé cómo. Y las pobres criaturas tuvieron que despertar. Al ver los berros que daban aqueles nenos chorando. Outro día nun pueblo dixen esto e dixo a xente, miau. Aquel malvado ladrón todos los fue desollando e meteuse na cociña e comeuse 10 chourizos, 12 nabos, un repolo e unha lata de sar. El ojo se dirixiu a la habitación del dono y a la mujer intentó agarrarla por él. Oiche, hai chopiniós pa todo, Pero ay, qué gran sorpresa se llevó aquel ladrón, porque la mujer tenía el pelito a la garzón. A las 3 de la mañana la civil llama a la puerta, agarran al ladrón, ella poñen por condenado 23 de diciembre, día de Nochebuena. Y tanto tiempo metido en aquel alto tanabroso, aquel malvado murrió, tísico e tubercu. A tomar un viño, volvemos despois, veña. Vamos ter que trabar no albollo. Un cego para atraer ao público, pois utilizaba moitos elementos. Pero a voz é fundamental, o desparpajo. É dicir, o cego que se senta e se queda nasadiño e canta baixiño non chega. E ten que anunciar a súa presencia. Aquí chegamos e vamos cantar o crimen de non sei donde, señoras e señoras, que aínda que non os vexo os intúo, a súa voz era a súa arma. Ademais de cantar dende hai máis de 20 anos en Fuxan os Ventos e ter fundado Tundal, Antón canta tamén no grupo coral Só Voces. O ambiente é, xa vedes, exquisito e moi amigable. Antón vai encantado. Musicalmente é unha das corais máis recoñecidas de Galicia. Actuaron en Lisboa, Salzburgo ou Praga, sempre co obxectivo de difundir a obra de autores da terra. Antón leva a música no sangue e as notas nunha voz que domina como un instrumento musical máis. Cunha gran maestría é capaz de adaptala a esta peza, Lela, na que o rexistro interpretativo non ten nada que ver cun canto de cego. Estamos moi preocupados desa impostación da voz, de que o coro non sone unha voz, por moi bonita que seña, que sone o coro como tal, tes que non pasarte de volumen. É dicir, aquí é unha impostación e cantar todo así como moi a voz moi distinta. Están as nubes chorando. O cego, fundamentalmente, a súa voz para cantar co seu instrumento.
ai la la la, ai la lelo. É como unha voz así como máis, está máis capada aquí. Na música tradicional faise moito ese tipo de vocalización, mentras que neste tipo de música hai que facer outra, para que sone, son cousas que sonan distintas. Ambas as dúas maravillosas. Primeiro, a montaña teñolle un especial cariño. Segundo, a música teñolle un cariño moitísimo máis especial tamén. E a todas estas manifestacións que unen o tocar, co bailar, co falar, co rirte de ti mesmo, que se rían contigo, que se rían de ti e todo eso, é unha cousa que me gusta. Pasei pola túa porta e mirei polo cerrollo, bailo de moda tua nai, meteu un pau por un ollo, meteu un pau por un ollo, ai la lelo, ai la la la, ai la la la, ai la lelo, a criada do cura ten un neniño pequeniño que de nome lle chama Manoliño. O que para nós é unha cousa romántica, chea de ese misticismo, para eles era moitas veces unha vida de moita penuria, porque eles pasaban moitas calamidades económicas, esas camiñatas que se daban polos pueblos, pois mendigando moitas veces, dormindo onde cuadraba, e sempre a expensas de que alguén pois lles proporcionara sustento de alguna maneira, unhas monedas ou un sitio onde dormir, algo que botarse á boca. A miña burriña cando vai ao muiño vai toda fariñada cheña de frío. Cheña de frío é máis deseada, ai, a miña burriña sempre vai cargada. Aunque vou pro fiandeiro, non vou por fiar na roca, vou por tocar o pandeiro, ai, que esta noite ai, nin me toca. A miña burriña Non tiñan unha familia directa, é dicir, normalmente non fundaban unha familia, non tiñan familiares, fillos ou netos que se fixesen cargo deles. En función da distancia tiña xa onde facer noite. E aí eles procuraban chegar a eses destinos para facer noite, aproveitaban e ceaban ali o que lle deran ou o que trouxeran e tamén facían un pouco de festa. Se había coche, se había que ir andando, e ao mellor despois de Pedrafita ou baixaba ao Bierzo ou tiña que ir a Becerreá. Pero de repente acontecía que non chegaba polas circunstancias que foran e contaba tamén esas experiencias de dormir ao raso e ademais con medo, non era precisamente algo amable, non? Ansemín é mestre de música e aproveitou que foi destinado ao Colexio de Viana do Bolo para coñecer de preto a Cega do Covelo, unha muller extraordinaria que se dedicou en corpo e alma a ir polas festas e feiras dende Asturias ata Portugal. A Cega do Covelo é unha das últimas cegas ambulantes en activo que se coñecen dende o último terzo do século XX. Unha vida que ás veces pouco tiña que ver con esa imaxe idílica que temos dos músicos cegos. Sempre se mitifica os cegos dunha maneira como esa parte máis picaresca do mundo dos cegos, esa parte máis lúdica do mundo dos cegos, e a Cega do Covelo non ia moito por aí. Ela íbanos contando uns periplos de distancias kilométricas de feira en feira, para sacar dúas fillas adiante. Bueno, un pouco desmitificando esa parte que temos a veces dos cegos como o cego que vai á festa, o cego que vai á taberna. Non, a Cega do Covelo era unha cega que se lo curraba moi moito. Ela e o seu marido, que tocaba a mandolina, sacaron os seus fillos, como ela nos contaba, adiante con esta profesión, porque era cega de nacemento e cega de profesión. E sábese que acababan ingresando nos centros benéficos da ciudad porque nos inventarios que se facían tanto no hospital municipal como na Casa de Beneficencia
aparece de vez en cando algún violín que evidencia a presencia desta xente en esas institucións benéficas. Tiña un final, podíamos decir, triste. O cantar o arrieiro é un cantar delgadiño, cántalo en Ribadavia, resoa no Carballiño. Teño un amor arrieiro, arrieiro é meu amor, leva sal e leva viño, e leva cartas de amor, e leva cartas de amor, e leva cartas de amor. Non deixa de ser sorprendente que personaxes que non tuveron ningún tipo de amparo nin axuda social foran os que nos arrancaban sorrisos e diversións nas festas. Rematamos a historia de hoxe cos músicos de pé, en honra a todos os cegos ambulantes que camiñaron coa súa música por toda Galicia. A eles debémoslles non só moitas horas de bons momentos, senón tamén o mantemento de moitas coplas que se terían perdido no tempo se non as trouxeran eles ata os nosos días. Músicos anónimos cunha incrible capacidade de superación, cegos de nacemento e artistas ambulantes de profesión, homes e mulleres que ao longo da nosa historia foron capaces de ver o mundo con esa sensibilidade especial que só nos dan os ollos da alma. Leva cartas de amor, teño un amor arrieiro, arrieiro é meu amor. O cantar o arrieiro é un cantar que nunca acaba. Empeza con trainanino, acaba con trainanana. Teño un amor arrieiro, arrieiro é meu amor, leva sal e leva viño, e leva cartas de amor, e leva cartas de amor, e leva cartas de amor, teño un amor